Bos días, veciñas e veciños de Camelle. Señor Crego. Señor alcalde de barrio. Virto Carril. Xerente da empresa de salvamento. Señor Barbeito. Señor cónsul británico na cidade da Coruña, don Henry Bullard. Estamos todos hoxe aquí convocados pa vivir un intre que marcará un fito na historia marítima do noso país e, por suposto, na de Camelle. Mais antes de afundir a proa nel, é importante lembrar que nós fomos un primitivo asentamento costeiro que sobreviviu aos ataques dos homes do norte, aos temidos vikingos, que fomos un pobo pioneiro na caza de baleas no norte peninsular, como ben a testemuñan as vellas páxinas dun libro de rendas da Coroa de Castela do ano 1292. Nós, que comenzaríamos a sair dos nosos agochos na zona de Sabadelle, onde nos refuxiamos cando albiscábamos velas no horizonte, e tras pasar as loitas irmandiñas, viviríamos a chegada a finais do século XV, principios do XVI, dun pequeno grupo de familias vascas que se asentarían na nosa entón aldea mariñeira, xa situada nesta fermosa enseada natural. Arribaría finalmente este pobo mariñeiro no seu éxodo rumbo ao occidente do mar Cantábrico, a estas latitudes atlánticas, co único obxectivo de proseguir coa captura de cetáceos no noso litoral despois de aniquilalas no seu mar. Serían estos vascos, precisamente, os que ejercerían as primeiras casas de pedra ao redor da primixenia ermida cristiá do Advento a San Salvador, onde hoxe está o templo do noso querido Divino Espírito Santo, que, como ben sabedes, tamén chegou por mar. Nós, que sobrevivimos tamén ao pirata Drake, ás razas dos berberiscos, aos desembarcos do francés e do inglés, cando ambas nacións rivalizaban con España, onde non se puñía o sol. Eran os nosos inimigos noutros tempos. Mais superadas todas estas probas de vida para o noso bravo pobo ao longo da súa historia, acabamos de sobrevivir a todo invasor e conservamos as nosas lendas e costumbres ancestrais. Mais chegaron os tempos de paz e con eles o implacable progreso. O intercambio comercial, xente que viaxa ata pa ver mundo. Centos de barcos cruzando Europa rumbo a América, de Europa a África, de Europa a Asia, e dúxias deles perdidos cada ano para sempre nas nosas afastadas, illadas e perigosas costas desde a noite dos tempos. Nesta paraxe costeira sabemos ben o que son os naufraxios. Fai 40 anos, unha caseta de carabineiros que nin sequera tiñan no porto de Camariñas gardaba a costa ao final do Fraile, vixiando tamén o camiño que viña dende Narón para tentar cortar o trafego de xénero afanado por esta veciñanza dos naufraxios dos que rebosaba esta costa. En Arou, por certo, aldea veciña, onde xa foron soterrados 20 cadáveres dun cemiterio improvisado que mandou facer este voso alcalde, aquí presente, a carón da pequena ría do Curro. Descansan xa os compatriotas destos náufragos. Que nun intre, Deus mediante, emprenderán a súa volta definitiva aos seus fogares. Hoxe renderemos fondo homenaxe aos bravos e afoutos patróns de tres embarcacións mariñeiras de Camelle e as súas respectivas tripulacións, pois xogáronse todas as súas propias vidas fai 3 días, no medio dunha gran vaga de mar, rescatando dunha morte máis que segura unha trintena de náufragos ingleses que ían a bordo de dous botes salvavidas dereitos a romper de trama, pa traelos finalmente a salvo ao abeiro da nosa enseñada bañada polo noso mar do Espírito Santo. Se o barco, o sitio Fagra, xa forma parte, por desgracia, do arrepiante tributo que aos poucos se cobra o implacable océano, ao que ao mesmo tempo que nos dá fartura e nos alimenta, tamén nos arrebata as vidas. Camelláns, lembrade este intre, lembrade pa sempre este día das vosas memorias e transmitídelle ás xeneracións vindeiras semellante episodio de valor e afouteza, historia viva do noso pobo. Moitas gracias. Cédolle a palabra ao señor cónsul británico na cidade da Coruña, o señor Rey. Gracias. Good morning, ladies. Gentlemen. Excelentísimo señor alcalde de Camariñas e demais membros da corporación municipal, reverendísimo señor Crego, distinguido señor xerente da Compañía de Salvamento, honorables veciños e veciñas de Camelle e demais público asistente. É un honor para min hoxe poder comparecer ante todos vostedes como representante do goberno británico da súa Real Majestade, a Raíña Victoria, e ter o privilexio de expresarvos personalmente a nosa inmensa gratitude polo voso memorable e abnegado comportamento no rescate e auxilio dos náufragos do vapor City of Agra. Aínda estamos consternados polo tráxico suceso que nos congrega hoxe neste pobo. Recoñecemos a insignificancia do ser humano cando circunstancias o exceden, cando a adversidade e os avatares da natureza o superan. Invocamos o auxilio do Creador ou procuramos unha man confortadora que nos asista nestes intres de incertidumbre, dor e desesperación. Pescudamos polo sentido da nosa existencia e buscamos unha resposta a tanta aflicción desde o máis fondo do noso corazón. Con frecuencia non atopamos solución a tantas interrogacións e perdemos a fe, caendo na fochanca da desesperación e do fatalismo. En definitiva, non creemos nos valores que sustentan a convivencia e a confianza no ser humano, aqueles que nos distinguen do resto dos seres da creación. Mais non, honorables veciños de Camelle e Arou, o voso comportamento solidario dos derradeiros días é a proba irrefutable de que tudo iso non é certo. A vosa demostración de afouteza, solidaridade, heroísmo e abnegación son unha incuestionable evidencia de que paga a pena crer nas persoas. O heroísmo destes homes e a caridade e a acollida dos veciños deste pobo amósanos manifestamente a grandeza que habita no fondo do corazón do ser humano. Humanidade que termo para referirse ao conxunto da especie humana, pero tamén a un termo para definir o sentimento máis noble que reside nesa especie humana. Pois ben, estimados veciños de Camelle e Arou, podo afirmar con certeza e placer que ambas as dúas cualidades residen nos vosos peitos, que sodes unha inspiración e un exemplo para o resto da humanidade. Gracias a vós, estes humildes súbditos da súa Real Majestade están aquí hoxe en representación propia dos que puideron salvarse para agradecer o voso auxilio. Gracias a vós, estades vestidos e saciados de fame e sede. Gracias a vós poderán tornar aos seus fogares, contar a súa historia, lembrar o fatídico suceso e o providencial momento en que aparecechedes por atender unha man solidaria e amiga, para atopar a luz ao remate da escura furna que os conducía ao infortunio. O voso comportamento, veciños de Camelle Arou, non é un feito puntual da historia dos sinistros marítimos desta discriminada e esquecida costa. Outras traxedias de semexante envergadura recórdanos que sodes a man providencial que fica á espreita na historia dos sinistros navais dos meu país nesta costa. Así o testemunhan o salvamento de vidas, os rescates de cadáveres en sucesos relativamente recentes e que permanecen na memoria do meu país. Temos en mente aínda as traxedias do Wallström, do Reventil, o Chamois, o Iris Hall, o Serpent, o Trinacria, e os recentes casos que aínda nos assolan e nos amolan, o Daylight e, como non, o City of Agra. Non nos cabe dúbida de que seguiredes estando aí no futuro ante a posibilidade de que feitos de tal magnitude se volvan a producir. É por iso, queridos veciños de Camelle e Arou, que estou aquí hoxe en nome das autoridades do meu país para trasladarvos a súa gratitude e, de algún xeito, a agasallarvos a todos con un acto simbólico consistente en conceder aos patróns das embarcacións dos afoutos mariñeiros que rescataron aos superviventes do sitio A Fraga cunhas medallas que concede ás autoridades do meu país a través do Almirantazgo da Mariña da Súa Real Majestade. Por favor, vou ir chamando aos homenaxeados. Acudan a onda nós para o acto de entrega das medallas. Patrón da embarcación Mercedes, Don Bernardo Suárez Novoa. Gracias por lo que has hecho por nosotros. Gracias ao resto da tripulación, que deben ser nombrados como heroicos marineros de Camelle. José Suárez Camiño, Manuel Marcote Lema, José Carracedo Suárez, Robustiano Urbania de Besa. Tamén nombrar ao patrón da segunda embarcación que estivo no rescate, a embarcación Pedro. O patrón Francisco Pérez Novo. Muchas gracias por tu colaboración y el rescate. Gracias ao resto da tripulación, Pedro Carracedo Suárez, José Suárez Novoa, José Torres e Incógnito. Incógnito porque não sabemos qual é esse segundo apelido. También, como no, nombrar y llamar, por favor, que venga el patrón de la tercera embarcación, Don Manuel Suárez Carril. Sánchez, sí. Gracias, Manuel, por tu grato rescate. También nombrar al resto de la tripulación de esta embarcación Manuel, que sería Crisanto de Bessa, Perfecto Baña, Carmelo Baña e Avelino Lema. Bote dela tripulado por vecino Fuluca. A todos quero expressar o noso agradecimento. Congratulations. Nada máis me queda que, honorables veciños de Camelle e Arou, que subliñar o agradecimento do noso meu, no, do meu país pola vosa cálida acollida. Ogallá estes actos sexan de utilidade para estreitar lazos entre os nosos povos, así como para rectificar e revalorar os nobres sentimentos e comportamento dos que estades días fúchedes abandeirados. Thank you very much. Ahora vamos. Vamos, en conmemoración, vamos a escuchar nuestro himno querido británico. Rogamos unos minutos de calma y de silencio, por favor. Gracias. Thank you. Thank you. Estamos aquí neste precioso lugar para, xunto con todos vos, poder homenaxear a todas as nosas xentes do mar. Lembrámonos así de todos os naufraxios. Onde? Onde? Ah, que perderon a súa vida nesta nosa Costa da Morte. Pero tamén deses valentes que xogaron a súa propia Para intentar. Aí, Xurxo, moi ben. Onde? Aquí. Sete. Para intentar salvar a vida de quen o necesitase. No pasado fomos quen de presentar a pouca roupa que tiñamos. Aqueles que por desgracia arribaban a estas terras. Aquí. Aquí lanzar para abajo. Fomos quen de sacarnos da boca un curutiño de pan para poder ofrecerllos a quen traía máis fame ca nós. É por elo que hoxe dende aquí queremos rendir un fondo homenaxe. A aqueles que ao longo dos anos perderon a vida na costa de Camelle. Pero tamén por todos os que loitaron porque non fose así. O naufraxio do Citio Fabra danos un gran exemplo de loita. De valentía e de esforzo que nunca deberíamos esquecer. Onte, hoxe e mañán loitemos por salvagardar as historias do mar. Pois só así seremos quen manter vivos a nosa propia historia. Moi ben, xuntádevos aquí. Mirade, vamos a facer o recorrido como sempre ao longo do paseo marítimo sin parada ata que cheguemos xa á Rampla para recrear o reembarco dos náufragos rumbo á Coruña, vale? Graciñas. No, xa tampouco. No. Non vai, eh? Non vai, non vai. Veste Que non sabe nin con el latín. Non vai, eh? Vamos, sí. Vamos colocarnos, sí. Estamos cada Pero cando éramos niños xogábamos ao fútbol, Rodri por Atlético de Madrid. Claro, non ten nada que ver. Ai, ahora chove. Normalmente non marca primeiro, sí. Espera, espera, espera. Sí, corta. Vite, vite de metro para atrás. No, creo que no. É un mariñeiro de verdade, é un mariñeiro de verdade. Luis, vinte contra Juan. No, aguantar o vento, xa o vento. Pero que Xa non somos máis novos. Vite pa popa de Un poquiño máis ahora. Do camión xa trae aquí se vai chegar hasta abaixo do paraguas, pero onde non hai paraguas xa proba. Tira, tira pa, tira pa, pa. Duriño, Demi, Demi. Que lle paran ao lado. Bueno.